Sentirme después de lo que... Hoxe presentámoslle o Coro das Voces Brancas, unha ducia de mulleres con moita enerxía que non queren saber de aburrimento. Por iso, e para divertirse, fundaron hai pouco esta coral. Somos todas socias do enjambre, xa sabes o que é o enjambre, e como non nos gusta moito xogar as cartas, pois decidimos facer algo para divertirnos. E é do que se trata, de divertirnos. Vai nos salindo medianamente ben, según dice a xente. Nós tamén o creemos, porque somos así. Sin ánimo de outra cousa, só de pasalo ben. Levamos 7 meses. Apenas lles deu tempo para darse a coñecer, pero de todos os xeitos, sei que tiveron a xenda moi ocupada. Agora mesmo vamos coller vacacións porque estamos saturadas de traballo. Vamos coller vacacións, pero bueno, se temos algunha chamada, tamén nos presentamos, sí. Non hai problema ningún. É que pasalo ben en tempos de crise é moi importante. Interesámonos tamén por saber se algún día este coro de voces brancas contará con algún home entre as súas filas. A maioría somos todas viudas. Hai aquí 2 ou 3 que teñen marido, pero é como se non o tuveran. Entón, se poñemos un home, van dicir, ui, pobre home, e así nada. Vivímolo e comémolo nós solas. Quedounos ben claro que saben como pasalo ben, pero non pensen que todo é troula. Tamén nos amosaron o seu lado máis profesional e como proba a seguinte peza de amor acompañada dunha suave brisa. Porque non han de saber que te amo, vida mía. Porque non he de decirlo si fundes tu alma con el alma mía. ¿Qué importa si después me ven llorando un día? Si acaso me preguntan, diré que te quiero mucho todavía. Si vive solamente una vez, hay que aprender a querer a vivir. Hay que saber que esta vida se aleja y nos deja llorando quimera. No quiero arrepentirme después de lo que pudo haber sido y no fue. Quiero gozar esta vida teniéndote cerca de mí hasta que mueras. Si vive solamente una vez, hay que aprender a querer, a vivir. Hay que saber que esta vida se aleja y nos deja llorar.